50 millóns de euros, ese é o montante do investimento da Deputación de Pontevedra na comarca do Salnés entre os anos 2015 e 2019. Con este dato sobre a mesa, o voceiro do Goberno provincial quixo sair ao paso das críticas do Partido Popular polos orzamentos artellados polo bipartito pro ano vindeiro, que se incrementan ata os 161 millóns de euros. Carlos López Font acusa ao Partido Popular e en especial ao seu voceiro provincial Jorge Cubela de non empregar datos verificados. Decir que los presupuestos de la Diputación de Pontevedra para el año 2020, que se aprobarán el próximo día 17, que son unos presupuestos antiprovincia y anticoncellos, es desde luego la antítesis de lo que hemos presentado, la antítesis de lo que vamos a aprobar y desde luego, insisto, es una falta de rigor. O deputado indicou que a de Pontevedra é a deputación que máis cartos transfire aos concellos, un 30% do total que manexa. No lo decimos nosotros, sino que lo dice el Ministerio de Hacienda. Del total del presupuesto de la Diputación de Pontevedra, se transfiere, según Hacienda, el 30% de forma directa a los concellos. Segundo detallou, os concellos do Salnés recibiron da Deputación 27 millóns de euros para proxectos do Plan Concellos. Con eses cartos acometéronse máis de 300 obras. Ademais, percibiron outros 23 millóns de euros para outros plans como o de Porremse ou o de Reequilibrio. Neste sentido, salientou que agora o Executivo Provincial reparte os fondos entre os concellos de xeito obxectivo e equitativo. ¿Quieren que volvamos al método del señor Louzán, por el que la presidenta tendría un 20% de libre disposición? Ademais, puxo en valor o emprego que se xera a raíz dos proxectos impulsados a través dos distintos plans provinciais, ben sexa dos vinculados directamente coa creación de postos de traballo ou cos derivados do impulso das obras do Plan Concellos. Entendemos que en torno a 1000 empleos se han creado en este conjunto de Plan Concellos propio de la Diputación y lo que han generado las propias obras. Font aproveitou para cargar contra a partida que a Xunta contempla nos seus orzamentos de 2020 para a comarca do Salnés. Puxo como exemplo do desleixo do Goberno galego a xestión á hora de impulsar o proxecto da Vía Verde do Salnés.